A data de celebración das letras galegas o 17 de maio débese que tal día como este, en 1863, publícase en Vigo o primeiro exemplar da obra Cantares Gallegos de Rosalía de Castro. Un século despois, o 17 de maio de 1963, Rosalía é a primeira homenaxeada. O Día das Letras Galegas 2024 dedícase a Luisa Villalta pola súa grande labor na defensa de Galicia e da lingua galega. Luisa Villalta Gómez naceu o 15 de xullo de 1957 na Coruña. É nesta cidade onde realiza tanto os estudios primarios como os do bacharelato. Na Universidade de Santiago de Compostela licenciouse en Filoloxía Hispánica e Filoloxía Galego-Portuguesa. No ano 1968 aprobou as oposicións para profesora de secundaria e impartiu clases de galego nos institutos de Perillo, Canido e Sada, na provincia da Coruña. Nos anos 80 creou un grupo de música folk chamado Escaíno. Foi titulada superior en violín, polo que foi unha grande intérprete deste instrumento musical. Formou parte da Orquestra de Santiago de Compostela e da Xove Orquestra de Galicia. Colaborou en moitas publicacións galegas como A Nosa Terra, Man Común, Grial, Luces de Galicia. O libro das columnas recolle os seus artigos publicados no xornal A Nosa Terra. O seu primeiro libro foi unha obra de teatro, Concerto para un home só. Villalta é máis coñecida pola poesía, xa que ten un maior número de publicacións. A súa primeira poesía, Música Reservada, une as súas dúas grandes paixóns, a música e a poesía. Co seu violín, Luisa lévanos a calquera lugar, onde voase a súa inqueda imaginación. A música estivo sempre presente na súa vida, en todo o que creou, na poesía, no teatro, na narrativa, no ensaio, pero tamén era unha forma de relacionarse cos seus amigos e amigos. Luisa Villalta comprometeuse co pobo e co seu país. Tentaba comprender o mundo a través das palabras, porque era o xeito de entenderse a sí mesma, de entendernos. E cando iso acontecía, a súa escrita, a súa voz, estaba disposta a rebelarse contra aquilo que non sentía xusto, porque sabía que detrás de toda a violencia sempre hai unha injustiza. Luisa Villalta morre no 2004 a causa dunha enfermidade. Agora escoitamos un fragmento da novela As chaves do tempo. Pois que se saiba, este rei tivo 2 fillos, do Alfonso e do Pedro, criados severamente, porén sen descuido das máis nobres artes como son a música e as cantigas. Nesta xiña destacaron como moi bons tranxedores de zanfona tiorba e lira, que os instrumentos de sopro, Segundo dicían os manuais, non conviñan aos de aboengo real, pola deformidade que o esforzo puña no xesto de tan nobres facer. Esperamos que aprenderades moito e que coñecerades un pouco máis a Luisa Villalta, a sexta muller homenaxeada no Día das Letras Galegas.